Os 5 da tarde, aquí estamos os do Voltas co Prato como cada tarde cociñando en directo na televisión de Galicia. Sabedes que temos un Instagram maravilloso no que nos podedes seguir, @Voltas co Prato, aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas que son maravillosas, en teoría. A xente gustalle moito. Eu teño que sufrirlos aquí, pero bueno, vamos recibir con un pouco de cariño e de emoción. Recibimos, señoras, señores, cun fortísimo aplauso a Xulio e a Begoña. Aplauso por eles. Está fuertísimo. ¿Qué te pesas esta semana? Esta semana estuve machacando moito, O qué? O sofá? Tamén. Sabes como teño os cadrís? No, home, xa, como estará o sofá? Ese é o problema. O sofá xa está cascado, xa non vale. Home, ai, Xa non vale, no. Estará como molde xa. Teño os cadrís escarallados porque na fin de semana houve festa, entón deshidrateime e doime os cadrís. Xa, no, xa sabemos, xa. Entendes? Mira, rite moito. Queres te rir máis? Sí. Rite ahora, mira, vamos ver o marcador de como vai o torneo de rapaz Xulio Mato contra as rapazas Begoña, Merchi e máis Lucía. Ah, vaya! Pois victoria aplastante e moi segura de Xulio Mato por 7 tantos a 4. Rita ahora. Córreme igual. Pero Rita. Xa teme que dicir unha palabrota, No, é que é verdad. No, é que sí, dixe carallo. É que xa dixes 2 veces, está calado. No, é que sabes que pasa? Está moi graciosa, pero fuches ti a que pediu isto. Eu non pedí nada. A competición foi cousa túa. Bueno, Fixeches un complot. pero está ben, home, está ben. Xa remontaremos. Tú que Saliuche pensas? mal. Bueno, non me saliu mal. Pero se levamos solamente unha semana e media. Levamos unha semana e media. Onte viñes aquí dicindo vou ganar hoxe, mar, vou ganar mañán e xa nos vamos poñer 6-6, pois non. No, pero mira, se gano hoxe, mañá, Lucía ou non sei que cambia. Claro, sí. E se ganades todos os programas que quedan hasta o 1000, ganades vos. Claro, Eu seguro. pero que vai haber o 1000? Un trofeo feito por alguén. Por min, por ti. Que vai a un curso de cerámica. Vai a un curso de cerámica. Boa tarde, En vender a cerámica. velo, Señoras, señores, veña, imos cociñar. Atención ao vídeo. Atención ao vídeo, porque non ten desperdicio o que nos manda Estrella de Portonovo. Hola, son Estrella, son de Portonovo. Que me gustan moito as xoives. Tanto me gustan fritas, como guisadas, como asadas na parrilla. Bótolle pimiento picante e cebola, tan riquísimas. Queríalle pedir a estes cociñeiros que me den unhas ideas do que fan, non? Das xardiñas e deso, non? A ver se podo facer na casa. Quero mandar un abrazo a unhas amigas que tiñan Vigo. A Rosa, a Pili e a Carmiña. Me falta unha. A Pili, a Carmiña, a Rosa, o te chaman a outra tía, vai cá. A Mari, son 4, un bico. Ah, Veña, bailar un pouco, bailar. Moi fan de Estrella, Moi fan de Estrella. Estamos completamente, xa somos fans de Estrella, estamos namoradísimos de Estrella de Portonovo, Sí. porque non se acordan nin do nome das amigas. Eso é algo... Porque ten moita. Eso é Porque ten algo moitas. precioso, porque é unha muller que se deixe querer. É así, por iso non se Que son acordan. as amigas de Vigo. Claro, se foran as de Portonovo... Se vera con elas a diario, é Claro, outra cousa. as de Vigo, Ana, ela acórdase das caras, que é o importante. Xa está. É máis de que... A min pásame igual, A mí tamén me pasa, mira. Eu a moito chamo oye tú. Oye, tú. No, pues imagínate eu. Veña. E que tiene un bes. No, cambio de nombre. Vamos ver que facemos hoxe. Xulio Mato, que vas facer? Xouba recheas. Non me digas. Sí. E como enches unha xouba? Con outra. Ah, pos unha xouba. Unha, recheo, outra, rebozar e unha salsiña. É moi rico. É de Vamos que... a rebozar de xamón e queixo. Oh. Vamos a facer un bikini de xouba. Un bikini Unha xouba en de bikini. Unha xouba en bikini. Unha xouba en bikini. Ostras. E despois vamos a facer unha salsiña de piquillos. Ti acordas do que era o bikini? Non te acordas? Sí. Que era? O bikini era este ochentero que... Que se que é ochentero. Non. É un sándwich. Non se acorda. O sándwich bikini, pero non é Se agora. mellor é queixo. Que era ahora? Ah, só se chama un llore queixo. Pero que Xamón eso... llore queixo. Un bikini. Cualquier divulgador Pero vamos a ten que facer con saberlo. xamón serrano e queixo. Vale, entonces non Va é ser un bikini. triquini. Entonces, triquini. Bueno, é unha salsiña de piquillos e despois unhas pataquiñas palla que sempre son ben. Perfecto, por Xulio Mato quere manter a súa trayectoria inigualable no Voltas co Prato, sumando o 8º punto, veremos se é capaz, porque diante vai ter a perdedora. A Begoña va. Perdín, pero con elegancia.
Vale, Mira. E que vas fazer ti para perder ou gañar con elegancia hoxe? Pois con elegancia vou facer Con elegancia. un guisiño de xoubas. Non me digas. Vale, vamos facer como se fora un guiso tradicional de xoubas, pero dámoslle un plus, vale? Porque que vamos facer? Vamos meter as xoubas así crujiantiñas nese guisiño. Que nós do Plus non somos da TVG aquí. Bueno, xa estamos. Está. O do plus eu nunca o tuve, porque estaba codificado sempre. O mío así. Codificado nun En ríos. Rior non chegaba. En Rior non chegaba. Tiña que facer así. Como Veña. Señoras, vamos a facer un guiso, é un bikini. Non voltas co prato, marchamos con... Xulio Mato. Un pequeño. Dicen que podíamos chamar xovas. Todos metidos nun bote. E así acabamos o programa. San Roque. Xulio Mato, mariñeiro, como vas facer a túa Pues xouba mira, rechea? para empezar, vamos a xuba, quitamos a espiña do medio, e nada máis. E despois xa, xamón, queixo e rebozar. Fariña e ovo. Non te vas a esfolar. Mira, vouche dicir, o que pasa que hoxe é un pouco apuro porque toda esta xente que está chea de limpar xovas, vou ir eu aquí a dar clases. Mira, Non te vas a esfolar hoxe. Non te vas a cansar. mira, eu collo a cabeza, tiro por a tripa, e despois meto por aquí o dedo para separar un lombo e meto para separar outro lombo. E pois, E despois, a ver se separa. E despois meto aquí dos dediños, E rompo paca. a espiña, porque quero manter a coliña, E tiro, e sale. E sale Tira. todo. Sale todo, casi, rompeu. casi. Pero bueno, e queda limpiña, ves? Moi ben. Esto despois tela que parar por agua ou non fai falta. Eu estas laveinas antes, entón vale. nos vamos lavar ahora. Bueno, Vale. vamos alá. Non vou limpar máis, senón non me dá tempo, que teño moita plancha, cañeta. Eso, tes que, atención, coller xouba, xamón, queixo, poñer xouba, fritir, acabouse. Vale. Quero facer ti? Non, eu non dixen que o poidera facer eu mellor que ti. Dixen que non é moito traballo para ti. No, digo que non é o mismo. É traballo, todo é Vaya. traballo, verdad? Sabes que non é traballo? Escarallar os cadrís no sofá. Oh, que complicado, Eso sí que non é traballo. Bueno, vamos coller un plato. Espera, mentre en Pedro voulle dicir á xente da casa que nos chame ao 664-483419, teléfono da Voltas co Prato. Xa sabedes que nos podedes chamar para o que queirades. Se queredes falar con nós, se lle queredes decir a Xulio que é un nojallán, se queredes decir Xulio, mira, non tes nin idea, non sabes cociñar, estamos dispostos a recibir calquer tipo de Es un chamada, paleto gastronómico. calquer tipo de chamada que teña que ver con facer determinada intervención a Xulio Mato. Nós, encantados. Que sea para deixarme mal. Exactamente. Por suposto, como sempre, repartimos 50 euros unha vez, 50 outra na televisión. Das xouvas. 12 xouvas. 12 badaladas. Begoña. 12 badaladas. Isto que lle quede claro á señora TVG, Eso. Porque creo que hai un pouco de dúbidas aí, andan dicindo... Bueno, Badaladas. xouvas. Vale? Xouva. Mira, cantas hai aí? 1, 2, 3... E así hasta 12. Pensei que había que poñelas. Bueno, mira, poñemos la xouva, poñémoslle encima un poquinho de xamón, un poquinho de queixo e cubrimos con outra xouva. Acertou a señora, dixo, Moi ben. é outra xouva, moi ben, Eso, e agora vamos a repetir hasta 12. Hasta 12. 12 ronchas de claro, xamón. Sí, eu creo que tiñan as dúbidas de se sabíamos contar ata 12. Sí, sí, hasta 12 garantizado. O sea, hasta 12 sabemos, Hasta non? 12 garantizado. E sabemos decir feliz é o ano que sexa. Sí, hombre, Perfecto. digo xo xa, 2027. Moi ben. Sí. Moi ben. Eso xa estive ensayando na casa. Sí. Sí. Como Todo te, eso. como te vas vestir? De calquera maneira, a mí dame igual. Ti queres estar ali. O caso é ir. Vale. Se teño que estar nunha rotonda, igual teño que levar o chaleco reflectante. Sí, é abrigado, que vai É a abrigado. Xulio Mato queda montando as súas 12 xouvas e imos No, con vou Begoña. facer, igual fago máis, Ese barco velero cargado de Ostras, sueños con madre mía. Esta é unha das cancións favoritas de Eva Iglesias, En serio, Das favoritas de Eva Iglesias. A min tamén encantábame bailar nas festas. No, eu non vou bailar, que bailo fatal, Marinero de luz. Ai, a nosa mariñeira de Ríos. Sí. Isto que é unha xouva de que? É unha xouba de Ríos, é un guiso de xoubas. É unha xouva... Guiso mariñeiro de xoubas de Ríos. É unha... Hai xoubas en Ríos? Si, unha xouva rioxana. Sí, rioxana, exactamente. No super de Ríos seguro que estás. ¿No? Sí. Unha xouva de Ríos, señores e señores. Ali crece de todo,
Medra todo en Ríos. Sí, sí. Medrou Begoña. Vamos imaginade. a ensanchar un pouco o río e vamos meter ali pesca. E meterlle sal. Pesca extractiva de Veña, xouba. dalle. Bueno, un guisiño mariñeiro, vale? O que facemos é un poquinho de aceite, allo, e pois eu, por exemplo, boto cebola, pemento roxo e pemento verde. Hai xente que solamente lle bota cebola ou solamente lle bota pemento roxo ou pemento verde. A min gustame así mezclado cos tres, e depois sempre lle boto tamén un poquinho de tomate, pero esta vez non vou facer así, vou botarlle un pouco de caldo de peixe e marisco. Vale. Vale. De marisco de Ríos. Vou deixar que poche e listo. Eu teño estas así xa limpiñas, vale? Vale. E voulle botar xa un chisquiño de sal. Atención á xente que está no público, atención á xente que está na casa. Vou chamar a persoa que ten tantas amigas que non recorda o nome de case ninguna delas. Así que recibimos con super aplauso a Estrella Portonovo. Un aplauso para ela. Pues mira, Estrella, a ver si son fan teu, Por favor, Estrella, ven por aquí. Ven por aquí, ven. ¿Cómo estás? Estou bien. Ven. A ver, acordaste do nome das amigas? Ai, acórdame. Vale. Sí. Por si acaso te queres saludar a alguna, Quero 4. Catro. Primeiro ven coñecer a Begoña. Tira. Ai, si hai vergoña que non lle din un bico. Por vendida. Benvenido, compañeira. A ver. Pero isto moito pola televisión, Moitas gracias, que sei por moitos anos. Sí, sí. Engañarme eses demonios, engañar. Engañaronte, pero fixéchelo moi ben, home. Porque me dixeron que vai unhas sardiñas e... Ai, as sardiñas juntas me se están fritindo, teño que dar unha sardiña para comer. Pues vanche poder unha xor. Aquí que vamos a venir para comer. Dixo, bueno, moi ben. Ai, non, pero tens que ir ao plato. Ai, mal sentía me como. Vengo. Unha non quería ir, outro non quería ir. fuches ti. E dixo, pois irei eu logo. Vale, pues aquí está Estrella. Outro aplauso para Estrella. Aí está. Bego, contalle Estrella que algo vas fazer ti cas xouvas para ela. Teño aí quixas parradas. Sí. Así un pouco abertas. Sí. Vale. Eu non sei se enseñarche a ti a limpar xovos porque hasta me dá vergonza. Seguro por limpar mellor que a min. Non limpio, rompo todo. Rómpolas. Bueno, pues vamos a facer unha. Non sei de quitarlle, non sei, Vamos a facer unha. Isto vale para empanadas, para fritura, para nos dé a gana. Sí. Rompemos a cabeza. Sí. E sí, e sacamos, tiramos da cabeza e xa sale. Ai, vale. Xa sale tripa toda, vale. E o que fago agora, meter o dedo, meto o dedo así por aquí. Vale. Sacamos e apretamos un chisquiño. Sí. No momento que apretamos, Xa sale. Xa abre, claro. xa abre, e para sacarlle a espiña, Eu fago todo, non quero. para sacarlle a espiña o que facemos é así. Sí, pero... Tiramos dela así para fora. Nós enteiriñas así é máis para fritir. Claro, porque se poden comer enteiras tamén, sí, claro. temos a Pero xuga así limpa. non quito nada, eu non quito nada. Esa espiña non é nada, a xente que come, que as come enteiras, non, Bego? Sí, pero... Estas se comes comen enteiras. enteiras. Sí, eso non é Eu non problema. quero deso de quitar nada. Que agora vamos á plaza e limpia a dieta. Sí, limpa na plaza tamén, sin problema ningún. Sí, pero deso nada, pago todas. Mira. Que viña a prueba, pero... Metemos así o dediño. Sí. para acarrar. E despois o que vou facer é un guisiño. Teño aí feito un poquinho de allo, cebola, pemento roxo e pemento verde. para E guisalos. vou xa facer frita e metida no guiso. Ai, A ti sí. gustanche fritas? A mí de todo. Xa verás que vos están así. Gústame fritas, gústame guisadas, gústame asadas nunha parrilla. Ai, na parrilla tan riquísimas, Sí, é unha parrilla tamén, sí. E vos non sala ao minuto de fritir, O de facer. Oi, che, Que moita xente tenes co duxe pa mañá co sal, Sí, moitas veces sí. É unha es que non lle... Para que collen o sal. Pero, sí, de aquí pa mañá, pero están saladas, e os da provina, pero están saladas con a pilla, non me falas. Estrella, vamos ver. Hai que lavar as ben Vamos ver. despois. Hai xente que non as lava. Begoña, E se as deixamos... déixame levála con Xulio. Que hai que ver tamén a Ai, Xulio. vou lá. Vai, vale. Ai, que hombre moi quero xeito. que a xente se fixe Que no hombre estilo de xeito. Estrella, Ai, xa. Xa. Eu Oye, he dicho que dixo, non? Que home xeitoso, Dixo él. É moi Home, xeito, sí. di que sí. Moi ben, Pero por Estrella, ti, moitas gracias. por ti. No, por ti. Mira, Os dous son dos dous. Por mira, mí. Estrella. A mala pequeniña que me estuvo aquí tamén moi xeitosa. Rocío, Sí, Rocío. xa lle dei un par de bicos. Rocío. Sí, xa Anda marchou. por aí, anda por aí. Xa marchou, di. Anda por aí de todo. Por aí. É moi Mira, simpática. Estrella, eu abrinas e metí dentro xamón e queixo, ves? Ah, xa, Ten aí, xa. xamón serrano e queixo. Ai, moi ben. Ahora vámonos pasar por fariña e ovo Ai, mamá. e vámonos a rebozar. Ai. E despois vamos a facer unha salsa, gustan os pementos do piquillo. A mí gustame todo. Pois perfecto. Menos mal, pois A mí se non todo. excusábamos facer a salsa. Escoita unha cousa, Son do campo. pero vas ter que escoller unha das dúas,
Ai, bueno. Sí, home, sí. A que sepa millor. A que sepa millor. A que máis te guste. A que máis te guste. Ben, Estrella, A ver a televisión ben... vou ter que mandar ali a sentarte na zona de Ai, sufridores. bueno, xa vou. Vamos lá sentar, vamos. Bueno, un Un aplauso. aplauso para Estrella, por favor. Bueno, ai, xa. Estes días apareceron xogos no mercado a moi bo prezo, E pareceunos que xa tocaba lembrar o moito que nos gustan. Os peixes desta familia móvense polos mares do mundo en grandes bancos e son altamente productivos e populares. Aquí, en Galicia, chéganse na primavera e no verán e case sempre os capturamos con artes de cerco, aínda que tamén se vai ao xeito. Unha arte de malle moi antiga e selectiva. A xouba ou sardiña, cando é máis grande, gustanos moitísimo e por iso temos tradición de conservala, antes mediante salga, e agora en aceite. Lembrade que agora está barata, pero segundo avance en os meses estará aínda máis saborosa e iso, pois, ten un prezo. E decantando motores coas nosas receitas de hoxe e xa nos contaredes que tal vos quedaron en @avoltascoprato. Ai, xa, mira. Ponse así, fixade, o sea, ponse así, Estrella, vai así. Vai así. A ver, Begoña. A ver, vamos alá. Botelle agora un poquinho de maicena. Vale, para espesar o noso guisiño. Ou espesante. Sí, o espesante. Eso, Unha culler. sí. Coñá. Un vasiño de coñá, bueno, medio vasiño de coñá. Este guiso. que rico. Vamos a engadir un pouco de viño. Oh, que rico, Pouco de viño. Pouco de viño. Un pouco de viño. Begoña Vázquez. Ti que tomas a comida, un vaso de viño. Trae para cá. Xa po que queda. Me quedaban aí 2 gotas, bueno, carai. É un vaso. Sí, amar. É o que é isto, é un vaso. Ai, xa. Isto que leva 300 ou así, máis ou menos, debe levar, non leva moito. Non o ni eso. Por eso. Pero este tamén é un vaso. Ese é de yogur. Pero é un vaso. Sí, pero non é o mesmo. Vale. Ese é para meterlo... É Ese é o lo mesmo, chupito. caño. Ese é un chupitiño. Tempura. Carai, pos chupitos de Ríos. É risi. Mira, fariña de garbanzo e fariña de arroz, vale? Vale. As frituras do peixe... Isto é apto Apto para celíacos, sí, perfectamente. É para sin lactosa. Que non pa sin leva lactosa lactosa. tampouco. Mira, e que facemos? Mira, vamos a pasar un pouco por fariña de arroz, Vale, pasámoslo así un pouquiño, e Porque isto, como lle dixeches... para que agarre millor. Como lle dixeches, Estrella, isto vale fritir primeiro. Ahora vamos a fritir, mira, Vale. está aí. Entón, Aí pregunta vai. de concurso para a xente que está na casa, atención, 50 euros. Non poden chamar as amigas de Estrella, Non poden chamar. Como se chama? Bueno, sí que poden chamar. Como se chama a receita que fai hoxe Begoña? Guiso mariñeiro de Ríos. Guiso mariñeiro de Ríos. Ou... Guiso riosano. Chamade ao 664-483419. As amigas de Estrella podedes chamar, Era broma, queremos falar con vos. Que chame calquera que queira. Persoa que queira chamar pode chamar ao 664-483419. Perfecto. Perfecto. Ai, pero é espesa, esa tempura. Claro, querémola moi crocante. Xa non sabes o que dis. Xa non sei o que falo. Xa non sabes o que dis. Aí vai. E mira, xa temos aquí, ves Que como xa rico, está? Oh. Xa está evaporando todo e agora vamos a engadir o caldiño. Vai engadir o caldo de peixe e marisco, pero é que ademais ten aí uns que son gambóns. Sí. Sí, son gambóns. Que vou a pelalos un pouco, vou meter dentro. Así. Se veo lanzada, Home, por Quere favor, a chapa. 7-4. Quere 7-4. a chapa. A chapa. A chapa. Moi desexada. Que agora é de Xulio Mate. Sí. Marchamos con eso. Pouco dura A eso. ver. Pouco dura eso. Isto aquí, ca tranquilidade da victoria, sabes? A ver, que, como te sintes Mira, ti? aí tes. Mira. Xa empecé a sacar, Que Mira, estades vendo aí ao lado da chapa. mira, fariña, ovo As xouvas. e patixola. Recheas. De xamón e queixo. Cuidado ca chapa que se Cuidado mete ca na chapa, xouva, que, ostras. Se mete na xouva. Gustoulle, Deben estar vos as xouvas que se mete a chapa nela. Gustoulle, Mira, e por este outro lado teño aquí un par de dentes de allo. Mentre rebozo eso, vouche dicindo. Teño aquí Que un vas par de facer dentes aí? de allo, porque vamos a facer unha salsiña, vale? Unha salsiña de pimientos de piquillo, mira. 2 dentes de allo, así, solo un poquinho machacados, porque como vamos a triturar, danos igual. Ahora vamos a botar unha cebola pequena Toma. e vamos a deixar que se nos vaya cociñando un poquinho aí. Un chisco de sal.
Esta é a salsa máis fácil do mundo, Allo, cebola, un chisco de sal E 3 pementos do piquillo. e 3 pimentos... Ah, vale, vas botar, porque vai ser a salsa do Era máis. piquillo, é verdad. Era máis. Era máis. Vas facer as Despois- patacas palla tamén. Daste tempo, non? Sí, eu penso que sí. Sí? Eu penso que sí. Vou intentar facer que casualidade que tiña 24 xovas, polo tanto salen 12 piquinis. De verdad, non fixen trampa. En serio? En serio. Pero non foi... É o destino. É o destino. É o destino que nos quere no Obradoiro o día 31. Ás 12 De decembro. de decembro. Pois se non de mandan o decembro. 31 de agosto. Sí, a non ser, o deste mes, que non ten. Ou tamén se queren que presentemos o especial do eclipse solar. Tamén nos vale. Tamén nos vale. Poñémonos así. No, Aí está a eclipse. igual se arregla a presbicia. Claro. É a tía Coronilla. Aquí hai para todos, cañota. Aquí hai para todos. Bueno, pues A eso, todas mira, horas. ves, co aceite forte para que dore, que quede un Pa que poquillo... quede- pa que queden ben E douriños ahora os baixámoslo, xa baixei aí ao 4 para que se siga pochando, vale? Moi ben. E nada, son as 3 últimas. Aí temos 9 e con 3. E con 3, 12. Bueno, pregunta de concurso. Quen vai dar as badaladas? Ese molaba, de pregunta de Sí, concurso. se superamos la resposta, sí. Bueno, nos soltámosla por si acaso. sí. Bueno, Y pues mira, vamos a las quedar dar así. por pesados, Bueno. Por pesados que somos. Moi ben, sí, vai ser así. Que ben Ule, Ule super ben. Moi ben, Sí, sí. Ah, marcho a repartir cartiños, vou a Coruña, pero antes vou con Begoña. Ah, por aí. A ver, imos a Coruña. Uxío, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Que tal, como estás? Pois estamos aquí véndote. Uxío, que malo de por o domingo, Que malo de por o domingo, Mala suerte, é que xa estamos acostumbrados ahora a aprender. Xa estamos acostumados. No están Que non están Que non están acostumados. acostumados. Te vas, Ah, por no, ahí, partido, vai como un tiro. Hai que levantar e a ver contra o Ceuta este fin de semana, Hai que levantar, que está a cousa complicada. Veña, Contra o Celta ainda é pano que ven, ó. o que, Contra o Celta será pano que ven, No, Celta contra o ainda. Ceuta. Ai, contra o Celta, sí. Veña, por 50 eurillos, dime como se chama a receita que fai Begoña Vázquez. Begoña Vázquez, pois fai unha receita de xouvas a... Como se... De onde é ela? De E de Ríos? onde? Está calado. De Ríos? De onde é ela? De Ríos. Como? De Ríos. Xova de Ríos. Damos Está por ben, boa. está aprobado. Vale, home, vamos a claro dar que por sí. boa. Veña, va, un xío, un aplauso. Vamos a dar cubo. Venga. Vaya, un Está xío. perfecto. Un guiso de xouvas a Ríos. Aí está, un guixo de xovas a Riosana. A Moi ben. Riosana, moi ben. Uxío, mandamos un bico grande, gracias por chamar. Vale, vos tamén. Veña, un bico, E chao, non chao. te botes tanto co compañeiro. Con Xulio, outro máis. Moitas gracias, Home, hombre, moitas aquí gracias. queimelo sempre seguido, Pero que eu caralho. vou queimar, se mira que guapo está. Eu tamén son da Peña do Dépor, Mira que guapo está. Meu cuñado presidente. Pero que dixe ti que che gusta o fútbol? Non é Meu ser cuñado da presidente peña do da Peña do Débora, Dépor, para me que toca. estás seguido queimado en ti, carallo. Que dixo? Que estou seguindo queimando en ti. Sí, sí. Vale, Uxío, vale, intentarei me portar mellor con él. Vale, pois graciñas. Veña, boa tarde a todos. Bico, gracias, boa tarde. Chao, chao. Chao, Viña. boa tarde. Bueno, pues mira. Teño que saludar. Ostras. Teño que saludar, que outro día viñeron comer ao restaurante unha familia Ajá. de 4 e viñen dúas nenas e unha delas teño que dicir que foi a que fixo o dibuixo porque foi Victoria a que fixo... Ah, a que mira, fixo... quieta aí, non te moves. Non me movo, mira. Que fixo a Xulio. No, fixo a mí. Ah. Podría decir calquera dos dous con moño aí arriba, No, pero bueno. pero tería que ser blanco. Ah, claro, O meu ainda no, no. está... É máis telas gafas, claro. Teño, claro, sí, claro. bueno, tamén podría Bueno, levar é que gafas Xulio tamén tamén. podría ter as gafas, que a veces vai con Perfectamente. gafas, Sí, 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 sí. Estamos con chorrada. Entonces un bico moi grande para Isabel e para Victoria da Peroxa. Oh, pues un bico para Isabel e para Victoria. Gracias, un aplauso para elas. Qué guay, gracias. Gracias por ir darlle uns cartiños a Begoña que lle fan falta. Sí, sí, que teño que pagar, ahora teño moito que pagar. Estou fastidiada. Veña, que hai que meter eso, ya Vamos está alá. aí guisando. Mira. Está guisando. Sí, aí. está guisando. Oh, qué gusto. Vamos para aí. Ves, ahora queda así crocantiña, queda limpiña de toda a espiña. Ves? E os gambós xa están aí dentro. Ah, xa o metiches? Xa os metín, sí. Que fixetes? Pelacho le deixaches cabeza? Claro, como porque no? isto xa está cociñado, entón o gambón tiñas que facer, o gambón tarda 3 minutiños. Entonces, no momento que xa
Temos o guiso feito, ves que espesiño está? Sí. Xa temos Pero todo listo. Digo si as cabezas deixáchelas dentro ou non. No, fora, Son as fora. colas, as Peleinas. colas. Sí, son as colas. Vale. Sí. Eu quero que a nosa estrella coma Pois- todo limpiño, sin cabeza, sin Oh, espiña. está perfecto, está perfecto. Isto de Begoña xa está marchando para a degustación de Estrella. Imos ver o de Xulio e despois falamos con ela. Mariñeiros, todos metidos nun bote. Esto xa parece en Arpeiros. Sí, estamos en Arpeiros. Xa se ve San Roque. Bueno, mira. Boca, boca, mariñe. Xulio, dalle aí o gisiño. Veña, move aí. Veña. Mira, xa temos os pementos botados. E botámonos ca auga da conserva e todo, eh? Vale. Vale. Botamos todo aí, mira. E vamos a rico. deixar que se cocinen, Muy ben. que se cocinen un pouquiño. E sabe lo que? Vámoslo facer con auga, porque esqueceu unha nata. Vale. Iba aquí. E vai, mira, sabes que? Collín o chirme e non lle botei a nata. Podes falar con Estrella mientras tanto que te está ben a nata. Bueno, veña. Sí. Porque a nata é solo para botar e turru. Vamos con Estrella e que veña a nata. Vamos con Estrella. Vou contigo, Estrella. Vou. Quédate. Que se lanzaba, Se vai flechada. Ai, Se vai flechada. como estás, muller? Ai, moi ben, vas por tirando. Vamos tirando. Estamos amolados, van velliños. Que vas ir bella, muller? Ai, sí. Que va, Eu che ben amolado, meu fillo. Estás molada, loco? A ben amolado, estou moi vellinha. Teño traballado moito. Eu tamén. Eu moito. Eu traballo moitísimo, Estrella. Que? Traballei na casa de cura. O que, ó? Na casa do curo traballaste... Dixo, traballei... Vale, non digo Sí, nada. estuve aí, Non non- digo nada. non- Espera, Estrella, escoítame. 25 anos, eh? Escoítame. Coito. Estás vendo aí está as pasando dúas ali. receitas, a ver. Ai, sí. Canse ten millor aspecto. Ai, teñen as dúas, Cuidado, Cuidado de que tens que escoller unha despois. Ai, sí, no. Pero por ver as dúas, non? Home, claro. Sí, Sí, que ai, hai, a de abaixo está, esta tamén de Julito. A da baixo é a de Begoña. Sí, A da está. arriba está máis pegada a ela. É a de Xulio. Ai, claro. Claro que sí. Vamos a preguntar ao público, xa que temos ao público aquí, veña. Quero que me levantedes a mão os que pensedes que van estar máis boas as xovas de Xulio Mato. Levantada a mão. Ai, está moi boas. Ui, hai Teño boa bastante pinta, mao, teño boa por aquí. pinta. Hai bastante mao. Pero ela tamén ten. A ver, espera, ahora. A xente que pense que é de Begoña que levanta a mão ahora. Venga cá, pero a xente... Fai como a ti. Que está mellor a dela. Fai como a ti. No, queren probar as dúas. Home, eu quero probar as dúas, Vamos ver as de Xulio, veña, ahora sí que che pido que te levantes. Sí. Veña. Vamos con Xulio Mato, vamos a dar un aplauso, Estrella. Tira para diante. Vale. A ver, espera. Vamos, Xulio, Vamos desfernado. Bueno, Estrella, mira, Aquí. as ovas xa as teño. Mira, aquí teño xa esa salsiña que che dixo, mira, vou traer para aquí, porque non me chava Apareceu xa nada. Mira, para que Apareceu botar, barata, para foi que botar máximo. eso. Ponte para diante que non salto. Non solta, non solta. Pero non te quedes aí. No, é Mira, para botar eso. No, vamos a poñer un poquinho ao lado. Vai Vale. ao lado, vai. Mira, trituramos a cebola, o allo e o pimento. Ai, pimento está colorado. É pimento este que ven en conserva, sabes? Sí, piquillo. Ya sei que le eches. Do piquillo valenos calquera, que máis nos gusta. Se nos gusta máis o verde, fritimos o verde e trituramos. A mí gusta máis o vermello, A mí gusta máis o verde. Eu son de verde, sí. Noso vermelho, que teño mal vermelho. Vos o vermello, o verde. A mí gusta moito o verde. Tes sorte, Patacas as tiña aquí tamén. tes sorte na casa, Estrella. Sí, mi madre. Que me dé la coñada por lá, que teño unhas piricas e quería gravar, pero non vindes con isto, non vindes. Ah, que tes ali, que queres gravar algo. Que tes? Sí, piricas. Ah, pericas. Que? Eu non sei. Sabe que son piricas? As pericas, non? Non, Ah, son ovellas, son cabras. As cabras non. Ovellas. As cabras son unha cousa. Xa sei, son ovellas. Nunca escoitara pericas. Eu teño ovellas na casa, Sí. non? No, sí. Eu nunca escoitar. Teño ovellas na casa, nunca escoitara pericas. Porque nas atendes. Non chama a piricas. Ah, por mira, as pericas. Tamén as tendes. Claro, Tamén as tiene- tendes. tiene- Espera. Vamos a dar un aplauso ás pericas de Estrella e a Xulio Mato pola súa receita. E vamos ver o de Begoña, vente por aquí. A ver, sentime. Aquí. Aquí. Mira, Mira que riso, Ai, que xixinho. esto. E Me ahora Maravilla. un pouquiño de Oh, perixel. Si é de perixal non, botamos perixal pouco usamos. Aí vai. Hai no callado, pero non o quelamos.
Ostras, Begoña, como se estuveramos nunha boda, mira pai. Oh, que boda, como isto non hai isto. Moitas bodas non hai isto. Cañer dera. Sí, cañedera. Hombre. Anda con ese plato, muchacho. Vamos a dar que sí? tamén un aplauso a Begoña Vázquez, veña que o merece. Merece, pobrinho, merece. Vamos probar, Estrella. Ai, vamos, ali. Ali na cabeceira da mesa, ves? Ai, acá. Como na festa, aí á dereita, aí á dereita. Aquí. Aquí á dereita, no cabeceiro da mesa. Ai, aquí. Ai, vale. Como na festa. Aí Sí. está, esa que preside a mesa. Sí. Pero dice que non... Vale, darlle as costas para non pasa nada, si perdone. Cuidado que vou. Perdone, Ai, ven, Xos, ven, veña. ven. Señoras e señores, por 50 euros imos coa pregunta de concurso que recheo lle mete Xulio Mato ás súas chouviñas. Chamón e queixo. Chamade queixo. Chamade queixo. O 664 4834 19 Ai, que 50 euros. Que pintiña, miña filha, pon a festa. Si ten boa pinta, Isto, ten... ahora podes probar. Ai, Vaya dando. ahora vou. Vaya dando. Ven agora e coño o pan primeiro. Home, Ai, eu xa lle puxen o pan porque o pan só non está para mollar pan. O pan é como outro pan. Pero escoita unha cousa, con que probes un pouquiño xa está, Ai, comerei todo, non? No, un pouquiño que temos que darlle paso aos da hora galega. Con que probes un pouquiño. Ai, está chivo. Aí está, chivo. Di que sí. Será todo para min. Sí, despois podes probar, pero Pero veña. así el Agustino, Valle dando. 12. Valle dando. Será todo para min. Imos a Lugo. Carmen, que tal? Boa tarde. Ai, Hola, mamá. buenas tardes. Como estás? Pues muy bien, facedesme reír un montón. Bueno, Ay, ¿cómo estáis? asegúroche que a nosa estrella tamén nos fai rir. Asegúroche. Pues sí, que es súper simpática señora, A desde verdade luego. que sí, a verdade que sí. Qué riquiña. Veña, por 50 euros dinos que recheo lle mete Xulio ás xouvas. Chamame queixo. Moi ben, un aplauso, 50 eurinhos que van para Lugo. Moi ben. Carmen, Dime. un mico grande, gracias. E outro para vos, seguir así, que sois estupendos. Moitas gracias, de verdade, de corazón, Chao, moitas chao. gracias. Un bico. Sí, dalle. Taloguiño. Estrella meca. Ahora es rápida. Ahora es estrella fugaz. Coño el cuchillo, si queres. Ese cuchillo aquí. Vale. Ai, que ricas están. Me cago como vai. Vai mellor que o coche de Fernando Alonso, que non é difícil, Que non é difícil. Vamos alá. Estrella de Portonao. Despois Todo está ben, pero parece que me de probar as dúas receitas. Sí, non é, pero... Quen gaña o voltes con prato? O de Begoña! Begoña Vázquez, ven pa chapa. Toma. Señoras, señores, nós marchamos, queden coa actualidade coa Hora Galega. Estrella, pode comer, Pode comer. Gracias, vémonos mañán con máis receitas, como sempre, no Voltes co Prato a Televisión de Galicia, ás 10 da noite, a penaltis na Radio Galega. Chao. Vamos a vivir, xa se